Pois a verdade é que é un traballo, por un lado, delicado, de responsabilidade, posto que sabes que ao final tens que tomar unha decisión, non? Entón, en principio, como lector, tratas a obra concurso como lector, vas, digamos, en función dos teus gustos literarios, vas clasificando a obra que tens diante, pero tamén tens que pensar en que os lectores van ser uns determinados, van ter unha idade determinada, e ese libro, aparte de ser un libro de literatura, vai ter unha función, que é a de atraer, na medida do posible, aos lectores xa consolidados desa idade, por outro lado, se é posible gañar algún lector pro-galego. Nese sentido, a verdade é que un sinte un peso grande en riba, e ao final, eu creo que é o do principio, non? Volves a pensar que ti és un lector, e que se che gusta a ti, ten que gustarlle a outra xente. A verdade é que hai unha variedade grande, tanto de estilos como de argumentos. Home, o premio Merlín ten outros condicionantes, é obra, digamos, de curto tamaño, de non moitas páxinas na maioría dos casos, permite que se presenten obras de xéneros diferentes, poesía, teatro, narrativa, contos, relatos, etc. Por tanto, eu creo que nos enfrentamos a un mundo complexo, que é o mundo, en definitiva, da literatura. Evidentemente, decidimos por unanimidade darlle o premio á obra que ao final foi merecente do Merlín deste ano 2011, e decidímolo porque, honestamente, cremos todos que é a mellor das que se presentaron. En este inverno tan longo non quero esquecer o teu respirar morno. Soño comencer noite xa teño abondo. Cargo meu pincel, busco acordo teu.